En marzo de 2020, a Xunta de Galicia dotou a Sanxenxo cun punto limpo móvil. Dende entón, a furgoneta de recollida trasladouse polas parroquias de Padriñán, Viralonga, Adina e agora do Ron, con gran éxito de recollida. En pouco máis dun ano, o punto retirou milleiros de kilos de residuos. Xa tuvemos en 4 parroquias, vai estar aquí como 2 meses e medio, daqui vamos a levar para a parroquia de Noalla, na zona da Praia da Lanzada, unha zona moi importante tamén. Está nos dando un resultado magnífico, conselleira, con esta aportación que nos fixestes, pois a Sanxo está un pouco máis limpio, porque se recolle e xente está colaborando bastante, non? Nas diferentes parroquias, o punto limpo móvil retirou numerosos residuos diferentes como pilas, luces de Nadal, mandos de televisión ou lavadoras. Pero o que máis recolleu foron sandwicheras e secadores. Foi que deben de levar como 60 sandwicheras. Esas sandwicheras acabarían en calquer lugar que non deben de acabar e acabando aquí, pois supón que se reciclan. Pero tamén un bon número de secadores, alcalde. Eu creo que iban nun centenar de secadores. Quero dicir, estes son este tipo de obxectos que moitas veces acaban en calquer outro contedor que non deben e, polo tanto, non teñen outra vida que neste caso acaban atendo. O punto limpo móvil é unha das iniciativas que cada ano a Xunta de Galicia pon a disposición dos concellos. Para favorecer a reciclaxe e a recollida de lixo, o Goberno autonómico porá a disposición dos concellos novas liñas de axudas. No día de hoxe xa hai publicado no DOGA 3 líneas de axudas. 2 delas van dirixidas para entidades locales e unha vai dirixida para entidades xestoras, para que las que xestionan, que neste caso vai a ir para xestores de téxtil. Por lo tanto, son 18,7 millóns de euros que están a dispor dos concellos para que presenten os seus proxectos dende hoxe ata o 31 de xaneiro. Estas axudas irán destinadas a implantar o quinto contenedor. Ademais, a Xunta tamén sacará outras liñas de axudas para a compostaxe e para mellorar a recollida de aceites usados.